Bos días, son Lucía Faínde Veleda, alumna de segundo bacharelato B, e a continuación vou explicar as vangardas europeas. En canto ao contexto histórico, para comezar vou explicar o que son as vangardas, que pode ser definido o concepto como movimentos de renovación estética que revolucionaron todos os aspectos da arte no século XX, sobre todo a comezos, pero remontándonos máis a orixe destas, dende o punto de vista histórico, o primeiro terzo do século XX caracterizouse por grandes tensións e enfrontamentos entre as grandes potencias europeas. Por unha banda, a Primeira Guerra Mundial entre 1914 e 1918 e a Revolución Soviética en 1917 fomentaron as esperanzas nun réxime económico diferente para o proletariado. Foi entón cando en toda Europa, a partir de 1910, comezan a aflorar unhas concepcións artísticas que alcanzaron a plena eclosión no período de entreguerras. Os movimentos vanguardistas floreceron de maneira prácticamente simultánea en Italia, Francia, Inglaterra, Portugal, España e Hispanoamérica. Constituíron un veloz e intensísimo episodio de desenvolvemento da literatura contemporánea occidental. Algunos dos seus frutos incorporáronse de forma definitiva ao acervo literario, pero outros perduran tan só como un testemunho. Pero, en conxunto, froitos que encheron de aromas, gustos e cores a literatura hereditaria dos nosos días. En canto ás características, o primordial do vanguardismo é a liberdade de expresión, o antisemitismo, unha deshumanización e uso poético do cotián, renovación da linguaxe e reacción estética contra o establecido. Na poesía, en cambio, rompe coa métrica e cobra un protagonismo aspectos considerados irrelevantes como a tipografía. A noción da existencia do vanguardismo é considerado por algúns como unha característica do modernismo. En canto aos principais sismos, que son o nome xenérico que reciben estes movimentos de renovación, vou comentar varios. O primeiro deles é o futurismo, que destaca nel os seguintes trazos. En canto ao tema, son característicos a velocidade, o risco, o perigo, así como o moderno, a guerra, o militarismo e as fábricas. Tamén trata unha destrución absoluta da sintaxe, substitución de signos de puntuación por signos matemáticos e incluso musicais. Hai unha supresión do eu e primacía e imaginación sen ataduras de ningún tipo. Alteracións no xogo coa tipografía e dáse un odio á intelixencia a favor da intuición. Tamén é característico unha ruptura con todo o pasado, ruptura coas convencións culturais e un optimismo e vitalidade. En canto a seguinte, o cubismo, o seu máximo representante da literatura sería Apollinaire e caracterízase por unha descomposición da realidade e a súa observación de diferentes perspectivas. Tamén unha integración de diferentes artes. Isto explicará o xénero literario do caligrama, e composto pola pintura máis a literatura. É a pretensión de crear obras de arte con vida propia, independentemente do seu parecido coa realidade. Tamén é característico unha eliminación do anecdótico descriptivo e darse unha fragmentación, é dicir, o poema adoita se converter nunha sucesión de emocións, ideas, anotacións, etc. Espontaneidade, pois négase a elaboración formal posterior da obra de arte. Búscase o ilóxico. Fóxese do intelectualismo e o poeta ocuparase de todo aquilo que fira a súa sensibilidade. En canto ao dadaísmo, Dada pretendía ser diferente, non conformar un movimento máis. Querían acabar coa arte, fose boa ou mala, e coa mesma noción da literatura. Representaron a negación absoluta, e por iso que eles mesmos, co seu propio nihilismo, acabaron nun caixón sen saída. Zara, outro dos grandes representantes, explicou tardíamente que, para comprender moitos dos supostos do dadaísmo, había que imaginarse a situación duns novos prisioneiros en Suiza dominados polo rexeitamento cara a toda forma de civilización moderna, incluído a linguaxe. En canto ao expresionismo, identificouse frecuentemente co anticonformismo, e os seus exponentes foron vistos como iconoclastas. O movimento tería os seus momentos estelares durante a segunda década do século e principios da terceira. Sin dúbida, foi Valle Inclán o exemplo máis destacado no noso país entre os autores que se achegaron a certas formas achegadas do expresionismo. Incluso a pesar da fama de ser un escritor individualista, é pouco interesado polo que ocorría ao seu arredor. Unha
análise das obras que se engloban dentro da súa teoría do esperpento pon de manifesto o bo número de coincidencias coa técnica expresionista. A citada poética do grito, a que está aquí en pantalla, fai eco na obra de Valle Inclán e moi especialmente en Tirano Bandeiras, novela na que denuncia a violencia, a crueldade, a morte e a distorsión e a perspectiva deformante. En canto a última da que vou falar, o surrealismo, esta non pretendeu ser solamente unha opción artística, senón que quixo ser un movemento que promovese a revolución integral, a liberación total do home. Pretendía transformar a vida en sí. Cunha escritura automática, reseña de soños, liberación de linguaxe mediante metáforas. Con iso, os surrealistas buscaban chamar a atención non da razón do lector, senón do seu propio inconsciente. Pretendían provocar accións, non ser entendidos. É por iso que debe considerarse o surrealismo como un movemento que rehumaniza a arte deshumanizado das vangardas. É a última vangarda que pecha un período e supón a volta a temas existenciais, religiosos e sociais. Outros recursos destacados serán o uso de imaxes perturbadoras, o humor negro e a crueldade, como vías contrarias ao sentimentalismo. Outra das bases sobre as que se asenta é a escritura automática, que é a resultante do poder produtivo das frases que brotan da mente e aproximarse ao soño. Aquí vense dúas das obras máis representativas deste movimento que Los Amantes, de René Magritte, unha artista francesa, e esta que seguro que vos soa a todos, que é A persistencia da memoria, de Salvador Dalí. E con isto remato a miña presentación sobre as vangardas europeas. Espero que vos resultase igual de interesante que foi para min informarme sobre este tema. Moitas gracias pola vosa atención.